Dende cando contas contos e por qué? Desde o ano 98, pero me dedico ao teatro desde os 15 anos, o sea, toda a vida. E conto contos como unha maneira máis de contar historias. Podo facer unha obra de teatro, podo escribir un guión para a televisión. En fin, para min é unha forma máis de contar unha historia. Pero de neno contabas tamén nas clases? Bueno, era un neno falador, botaronme moito de clase por falar, puxeronme moito nesa mesa que o profesor tiña cerca, normalmente ao alcance do brazo, típico, e falaba moito, pero non é que contara así contos, pero si era falador e gustábame contar anécdotas e quitarlle partido a todo o que pasaba e convertelo nunha pequena historia, así. No seu currículum indica ten tendencia a improvisar. Sempre foi así? A ver, o de improvisar hai que ter cuidado. Canto mellor sei a historia, máis improviso. Quer dizer, se eu non sei a historia que vou contar, non podo improvisar. Pero se eu sei a historia, entón, no medio da historia improviso, como hoxe, porque me fala un ou outro, pois cambio de tema. Entón hai que ter en conta esta circunstancia. Improviso canto mellor sei a estrutura. Sí, sempre fui un E improvisador. con iso naces ou aprendes? Estou como futbolista. Eu quixen ser futbolista, pero nada, non había maneira, era malísimo. Igual seu? Claro, e entón, quero decir, hai unha parte coa que naces e unha parte que aprendes. Se me permitides decirlo con exemplo, se ti buscas petróleo, tens que furar moito, pero tópalo se o hai. Por moito que fures, se aí onde estás furando non hai petróleo, non o hai. En cambio, se o hai, se cadra está moi profundo e hai que furar moito, pero sai para fora. Entón, aprender é como furar o pozo do petróleo, iso é aprender. Ahora, se non hai petróleo, que iso é nacer, podes furar todo o que ti queiras. A min, porque moito que me mandaran as mellores escolas de fútbol, non sei, a Lezama do Atlético de Bilbao, que é unha das máis famosas, creo que non habería maneira. Vale. Bueno, a ver, que toca agora. Sí, o que tardas en facer un conto, o se o adaptas como... Sí, a ver, primeiro fago unha adaptación estrutural pequena e despois vou contando ese conto. As primeiras veces que o conto é moi simple, moi pequeno, non ten moitas voltas, pouco a pouco vai aumentando, vai recollendo daqui e de lá e vai facéndose máis complexo e máis rico. O proceso entre nacer e estar, non digo terminado, porque nunca o está, pero estar completo, rico, pode ser un ano. Pero un ano contando, non é que unha miña cabeza estea pensando como é, senón que a base de contalo e contalo vas quitándolle, pondolle, sobre un ano. Por que se che deu por contar contos? Que tamén traballamos, como dixeches, no teatro. Sigo traballando no teatro. Para mí hai unha cosa que se chaman artes escénicas, e entón contar historias, ou técnicamente, como se denomina, que é narración oral. A narración oral é unha parte das artes escénicas, que sobre todo en Latinoamérica se practica moito, traballo moito en Colombia e por aí, en Venezuela, en Chile, ahora mesmo a Cuba, entre un pouco, ali é moi normal que haxa festivais de narración oral. Por aquí cada vez máis tamén. E logo, a ver, o de a preparación que tes antes de facer unha actuación, como agora. Bueno, pois montar as cousiñas, sabedes que teño aquí unha escada para subirme, como un pequeno escenario para min, pois teño que pôr o equipo de son, porque aínda que, bueno, aquí é un bo local e se a xente está galada as coiterías igual, non sempre é así, e despois teño que, digamos, concentrarme, facer uns pequenos exercicios así coa boca, a historia aquela do trabalínguas e tal, sobre todo concentrarme un pouco. Vale. Tamén sentes integrado no mundo dos contacontos? Bueno, claro, aquí sí, por dentro dos galegos, pois estou nun pelotón bastante, digamos, dentro do pelotón, aí xunto con Kiko Cadaval, Avelino González, Robert Bodegas, Paula Carballeira, Carlos Blanco, somos como un pelotón que estamos aí na parte de adiante, entón claro que me sinto integrado. Destas actuacións que faz no instituto, hai algunha anécdota para comentar? Oi, porque en cada instituto hai unha, pois desde fotografías que fago sempre unha foto para ter un recordo onde aparece un chaval pondo nos cornos, chaval que o pasou ben, porque está simplemente, pois iso, vacilándome,
a contar eu anécdotas que casaron ali nese instituto, ou, por exemplo, utilizar un nome para unha personaxe e resulta que hai un chaval que se chama así, e entón a partir dese momento todo o mundo lle chama, hai unha historia que é os dous chopudos, e tiven que cambiarlle o nome ao personaxe porque despois se metían con un alumno porque se chamaba igual, unha tontería, pero anécdotas destas hai moitas, sí. Ou, por exemplo, unha moi bonita, hasta non sei se foi aquí en Pontedeume, penso que sí, non podo asegurar de todo en Pontedeume ou en Miño. Non estou seguro se en Pontedeume ou en Miño, como era? Tiñan que ir a non era no propio instituto, era nunha casa de cultura, penso que era en Miño. E entón os rapaces ian andando, eran maiores, eran como de bacharelato ou cuarto de eso. Ian andando pola súa conta, e uns cantos desviaron o camiño para non ir e meterense nunha cafetería, a toda a clase. E eu estaba ali, e eles falaban isto e outro, e eu escoitaba perfectísimamente falar. E entón despois aos rapaces un profesor mirounos e mandounos ir, e despois eu, sin dicir quen eran, tomeille muitísimo o pelo por todo o que dixeran, e eles estaban abrallados, non se deran conta que todo aquilo que falaban dixía aquilo, vai ser un coñazo, non vou ir, colgamos clase, enganamos o profesor, que non o enganaron, e eu estaba sentado nunha mesa ao lado, escutando absolutamente todo. De que te sona? E logo, ti que envexendo? Iso é unha peza que eu estreei non moi longe daqui, en Narón, o venres pasado, el día 28 e o día 29, e que será a peza que con Talía Teatro estaremos representando por Galicia. É unha peza baseada, inspirada ou a partir de unha peza moi clásica que se chama O anfitrión de Plauto, que era un autor romano. Ahora, si, a felicitación, non sei se xa saberon. Supoño que si, o chegar polos María Casares, bueno, son os premios de teatro galego, onde este ano efectivamente me deron un premio a min en concreto por A Piragua, que é unha obra que fala dos malos tratos, da violencia doméstica, e que quedei contento polo premio, pero tamén moi contento porque o iluminador, que é o que pon as luces, e o que fai a música tamén tiveron premio, e son unha xente que estaba empezando, e o primeiro premio que teñen, digamos, para eles moita máis ilusión da que me pode fazer a min, que pois deses, pois teño 7 agora mesmo, bastante, de moitos anos, e tamén a actriz protagonista, que de alguna maneira representa esas mulleres maltratadas das que trata a miña peza, que tamén tivo premio. E agora podías decirnos un trozo de trabalingüas que dixeches. Unha vella mufella, fifirifella de mi carantella, tiña un fillo, fifirifilla de mi carantella, mandou unha caza, mufata, fifirifata de mi carantata, trouxe un cuello, mufella, fifirifella de mi carantella, botou no canizo, mufrito, fifirifito de mi carantito, ensinou mo miña nai, Lina González. Vale, gracias. De nada. Para rematar... Si, un consello que poidas dar aos rapaces e rapazas que queiran ser contacontes. Escoitar. Non é o difícil, pode ser tamén difícil falar, pero almacenar, porque cando alguén queira contar unha historia encontrarase con que conto, que digo. Entón ser moi curiosos do que se di na casa, do que se di nos bares, nos opostos a bares, en fin, das cosas que están pasando, das historiñas, de todas as anécdotas de clase. Hai amigos e amigas que ao mellor non contan moi ben as historias, pero as historias que lle pasan son divertidas, e ao mellor ti contalas mellor que a eles, pero ti almacenas. Eu creo que un neno que ten que basicamente almacenar e despois, claro, tratar de falar o mellor posible. Isto é moito máis importante que ir a cursos, a escolas, digo de contadores, non a escola esta, almacenar e falar ben. É o que conta. Sí, é o que conta, nunca mellor dito para terminar. Bueno, pois é todo isto, moitas grazas. Moi ben.